Bos días, somos os alumnos e alumnas de Proxecto Competencial de Quinto. Eu son Noa. Eu sou Esmeralda. Eu sou Carla. Eu sou Marlon. Eu sou Martiño. Imos ensinarvos esta maqueta que fixemos para os nenos máis pequenos do colexio, para que aprendan o nome dos océanos. Como podedes ver, aquí vese o mapa do mundo con cada océano pintado dun azul diferente. Para facer a maqueta debuxamos o mapa do mundo nun folio grande, pintámoslo con témpera e pegámoslo nunha caixa grande de cartón. Fixemos un buratiño de cada océano para meter cables. Despois gravamos os nomes de cada océano coas nosas propias voces. Como veredes, decimos os nomes dos océanos en galego, inglés e francés. Metemos estes audios nun programa que se chama Scratch e programamos para que cada audio soase cando tocamos unha tecla do ordenador. Por exemplo, se tocamos esta tecla, Océano Ártico, Arctic Ocean. Océano Ártico. se tocamos esta, Océano Antártico, Antarctic Ocean. Océano Antártico. O problema é que só tocar as teclas do ordenador e non a maqueta. Para iso utilizamos un aparatiño con moitos cables que se chama Makey. E agora collemos este cable e tocamos no papel albal que puxemos no océano. Océano Ártico, Arctic Ocean. Océano Ártico. Tamén podo tocar con o meu dedo e tocar con... Océano Ártico, Arctic Ocean. Océano Ártico. E agora, se eu toco o ferro e nos agarramos todos as maus, Noa vai tocar un océano e vai sonar. Océano Pacífico, Pacific Ocean. Océano Pacífico. Estes días estuvamos indo ás clases dos nenos máis pequenos para ensinarlles a nosa maqueta. Chao! Chao, pecao! Chao, pecado.